Aos 14 anos, o mestre encargounos que recollésemos folclore na bisbarra e collínlle gusto a transferir da boca dos vellos os contos a un papel. E, cando non tiña quen mos contase, mentre se lindaba o gando, inventavos. Eu criei-me prácticamente sen libros. Nacín nunha aldea de Sarria, o ano 1934. Fun a unha escola de Ferrado para aprender as 4 reglas. E, fillo de labregos, ía para labrego. Mas, o ano 1948, abriu a Escola da Granxa de Barreiros, debida ao empresario don Antonio Fernández López, a 1 quilómetro da nosa casa. Ali, axudado polo mestre, que era Avelino Pousantelo, dei en ensinante. Pousantelo contaxioume o virus de escribir, ao tempo que a obrigación de traballar arreo a prol do país. E velaí, supoño, a razón pola que eu nunca me preocupei por facer obra propia no eido literario. Pódese dicir que non escribín media dúcia de folios sin pensar que estaba facendo algo que tiña algún valor para o desenvolvemento de Galicia.